Señoras e señores, moi boas tardes. A Televisión de Galicia ten a ledicia de presentardes a primeira programación da súa historia nesta víspera do 25 de xullo, Día de Galicia. Esta primeira xornada vai ter o carácter festivo de toda empresa que comeza a súa andadura. Estaremos con vostedes ata madrugada e o noso maior desexo é que a programación resulte de seu agrado. Boas noites. Bueno, eu ainda que os anos non pasan en balde, son esa que acaban de ver vostedes entre o dó dunha gaivota, unha cámara descontrolada e o reloj que se aproximaba ao acontecemento máis importante da miña vida. No oído profesional, desde logo. Chamome Dolores Bouzón e son locutora da Televisión de Galicia. E agora atópome case que tan nerviosa como o día ese. A verdade é que non éramos conscientes, eu creo, posiblemente como efecto dos nervos que debíamos de ter naquele entón. Eu non teño unha lagoa, é dicir, pregúntome moitas veces que pensaba aquel día. Tería que ser un día máxico, poníamos en marcha un medio de comunicación importante, capital para Galicia, e eu, a verdade é que teño unha lagoa inmensa. Non sei se co paso do tempo, e logo con estes 10 anos, aínda non me deu tempo a decatarme das sensacións que eu tiña naquel 24. E agora, continuando cos actos da inauguración da Televisión de Galicia, vaise proceder ao descubrimento dunha placa conmemorativa do día de hoxe, 24 de xullo de 1985. E vaise facer por as primeiras das autoridades. E xa chega o momento histórico no que o presidente do goberno galego, ilustrísimo señor Xerardo Fernández Albor, fai o descubrimento da placa conmemorativa desta data. Señores, espectadores, unha vez rematado o acto de inauguración da Televisión de Galicia, querémoslles indicar que os nosos canles de emisión son os seguintes. Pode que non o pareza pola cara de medo que tiñamos todos, a cara e a voz de medo, porque tiñamos absoluto pánico a unha cousa que era totalmente nova. Eu supoño que se pode comparar coa sensación que pode ter un cirurxán cando ten que cortar por primeira vez un abdomen humano, ou non sei, eso típico do porteiro diante do penalti. Claro, nós non tiñamos nin idea de televisión. Levábamos ensaiando para ese día e para esa actuación concreta pois todo o mes moi intensamente no garaxe da Televisión de Galicia, que era o único sitio que estaba habitable, digamos, porque o resto estaban os carpinteiros, os pintores, os encofradores, acabando de dar os últimos toques. Entón non é máis que ver as caras de medo, de pánico e as voces de inseguridade que tiñamos todos, porque que non sabíamos moi ben onde nos estábamos metendo. E desde logo que diga que non se asuste diante dunha cámara, minte, as primeiras veces dá moito medo. Creo que eso era o que máis se recorda daqueles días. And some day, while the years have flown, darling, then we'll teach the young ones of our own. Guarden fora, por favor. Está moi grave. Levámoslo a vixianza intensiva. Vivirá. Importa que Suelen. O teu home está para morrer aquí facendo pendón sin saber por onde. Suelen estaba enferma. Querás decir, débeda. Terá que voltar ao sanatorio. A presión está baixando. Iso é o que me temía. De moixo xa repetir a hemorraxia. Era de esperar. Lévenlo ao quirófano agora mesmo. A emisión de producións dobladas na Televisión de Galicia ten unha importancia fundamental para o desenvolvemento do noso idioma, como ten a propia creación da televisión e o seu funcionamento durante estes 10 anos. Cando os galegos e as galegas observan na televisión unha película ou unha serie dobrada ao galego, están vendo por primeira vez en moitos anos o seu idioma aplicado a todas as situacións comunicativas posibles, as que viven na súa vida diaria e as que ata o momento nunca viviran. Por tanto, a importancia fala por sí soa. Deus bendiga a George Washington.
Antes que me dera contas palabras seguidan la miña boca. Deus bendiga a miña nai. É mellor que escoites, sargento. Joe, estás arrestado. Pode ser que sí, pero non se mova, xerif. Que vai facer agora, xerif? Podes facer o que queiras, James. A escrava Isaura. Carteiro Pat, carteiro Pat, carteiro Pat, o seu gato ches. Cedo na mañá, cando o día nace, comeza a repartir co seu furgón. As tartarugas mutantes, as tartarugas mutantes, as tartarugas mutantes, noitan as cloacas, o trabal. Somos do clube da galega, porcotiñas, porcacheras. Somos do clube da galega. O chorizo tamén non é... Non é un mérito só dos que o facemos, quizás é un mérito de dejarnos de Televisión de Galicia, donde os, hai unha xeneración enteira así de chavales que foron escolarizados en galego e que están moi acostumbrados a ver a Televisión de Galicia, os dibuixos animados, animados, etc. Non? Entón, quizá o Xabarín é a consecuencia de 10 anos de programación enteiramente en galego a que, indudablemente, os máis pequenos non eran alleos. Entón, este programa quizá o constata, non? Boas noites Galicia e benvidos á Ruada da Televisión de Galicia. Que tal, como están? Como pasaron 10 anos, a xente pois dá unha versión de Ruada que eu non encontro na Ruada que eu fixen, non? Por exemplo, dise moi poucas veces que en Ruada estiveron moitos dos intelectuais do noso país, grandes figuras da cultura galega, moitas desaparecidas xa, Xocas e tantos outros que xa non están entre nós, que estuveron escritores, pois que era noticia en aquel momento, como Torrente Ballester, Alfredo Conde, Carlos Casares, bueno, todas estas personalidades estiveron en Ruada. A xente, sen embargo, lembra máis o aspecto folclórico de Ruada, que tamén é certo, dicir, eu creo firmemente no folclore, penso que o folclore é a sensibilidade dun pobo, e aínda que non hai que abusar, pois, de certas cousas, tampouco hai que, digamos, deixalas de lado, como estaban deixadas de lado cando eu me fixen cargo pois da promoción das bandas de música, das corais de Galicia, etc. Aquilo era novo porque ninguén se preocupaba deles. Como unha rosa marchita que non se pode coger, llora en su reja solita la niña de la Merced. Mariñeiros, vai por vos este canto, por o vosso valor e coraxe, que ese mar de fartura tanto, tanto non vos maltrate. Si miramos hacia o horizonte cercano que temos hoxe na sociedade, nos, a xente que traballamos en televisión, somos xentes bastante privilexiadas. E iso non quere dicir que non haxa problemas e que haxa que pelexar por cambiar determinadas situacións. Pero, en xeral, somos xentes moi privilexiadas. Por tanto, a miña televisión aportou moi primeiro toda unha serie de compañeros que son fundamentais na miña vida e despois aportoume unha felicidade de todos esos compañeros e o traballo bonito que realizo.
E eu a Televisión de Galicia, a verdade é que tampouco son moi consciente do que lle... que lle aportei, a verdade é que para mí é unha pregunta difícil. Supoño que, como todos os compañeiros, o noso traballo, o noso esforzo e a nosa ilusión, pero claro, a ilusión é algo pouco tangible, pouco valorable, pero creo que eso foi eso. Mañá está previsto que aumente a nubosidade en Galicia e Asturias. Aseguran fontes do Instituto Nacional de Meteoroloxía. En Galicia estará nuboso, con precipitacións febles ou moderadas. Sí, eu posiblemente si me vira presentando un telexornal, sí. A mí me gusta moito a comunicación en xeral, e a comunicación entendo que transmitirlle sensacións a xente, e neste momento pois transmitolle a alegría e o ritmo que pode levar un programa de variedades e musical. Noutros momentos, pois, transmitir a emoción que pode ter unha entrevista, e supoño que tamén podería transmitir unha noticia. É dicir, o único que entendo é que un profesional da pantalla é unha persoa que ten que sair desa pantalla, sentarse ao lado dunha persoa e contarlle, non? Este é un país de alegría, este é un país tamén de romería, non só de tristura e de melancolía. E para dar exemplo, para demostrar con noso propio exemplo, imos mostrar como ven humor as xentes da Televisión de Galicia. Ben, antes de empezar a min, pídeme que conte un chiste, vou facer unha aclaración que en realidad non tiña que facer porque vai quedar evidenciada despois de que o conte. Eu sou auténticamente malo contando chistes. Pero, en fin, pídeme que o conte, pois alá vou. Isto eran dúas persoas que iban, estaban por Santiago, unha que iba desfilando por aí por preto da Alameda, e preguntoulle a outra: oye, mire, por favor, vou ben para ir á Catedral de Santiago? E outro contestou: ai, non sei, eu vou todos os días en chándal e a mí ninguén me dixo nada ainda. Que malo, Dios mío. Ren, ren. Sí, aquí a Centraliña de Pontevedra. Que número quere? Non sei, que números teñen? Horrible, es que non sei. Resulta que houve un rapaz que decidiu marchar a Francia traballar, pero claro, non tiña un problema, non sabía o idioma, entón falou con un rapaz que tamén estivera ali e dixolle: mira, que eu quería marchar para Francia, pero non sei nada de francés. Non te preocupes, home, é o do máis tirado. Tu chegas ali, falas a modiño e entendente perfectamente. Dixo: vai, pues entón ya que atando algo, vou aló. E marchou para Francia e chegou a un café. E dixo yo ao camarero: díame, por favor, un café. Entonces o camarero responde: oye, que o quere, solo ou con leite? Díamo con leite, pero ele xa todo extrañoso de que o outro falara tamén así, tal, e dixo: oye, é usted de onde é? Dixo yo o camarero: son de Muros. E usted? Eu son lle de Carnota. E quedouse ele pensando e dice: e logo se usted de Muros e eu de Carnota, que coño facemos os dous falando en francés? Canto tempo sin verte, que tal estás? Que tal está a tua familia? Moi ben, e ti? De Pilar. De Pilar. Sí. Quitar os pelinhos. Ai.